Eu son da Pobra do Caramiñal, concretamente do Castelo. A xente da Pobra vai saber por que digo Castelo, porque a Pobra do Caramiñal é a unión de dúas vilas que eran a Pobra do Deán e o Caramiñal, que se xuntaron no século XIX. Os que somos da Pobra do Deán chamamos o Castelo, por iso digo eu que son do Castelo. A Pobra é un topónimo que se repite noutros lugares que ven de pópula, un derivado regresivo de pobrar. Facía referencia a unhas cartas de poboación que otorgaban determinados privilexios de facer comercio ou semellantes a esa vila. A diferencia da nosa Pobra con outras pobras que hai en Galicia é que a nosa é de orixe na Catedral de Santiago, por iso se chamaba a Pobra do Deán, e as outras son habitualmente orixe real. En canto ao Caramiñal, que é a outra media parte da nosa vila, é un abundancial da palabra caramiña, de onde ven tamén o topónimo Camariñas, facía referencia a unha planta, unha especie de carroucha que crecía nos medios mariños. Así que temos un dos nomes máis bonitos e máis longos do noso nomenclátor, que é a Pobra do Caramiñal.